Castro dixo varias veces que estaba na miña casa, non se pode ser máis exacto de vivir aquí, onde estamos agora. Non este piso tan alto, pero un par de pisos máis abaixo, pero tiene menos categoría. Aquí xoguei, alrededor desta casa xoguei, me fixen casi home, non sei se me fun cando era home xa, porque eso de ser home complicado, non se chega a ser home simplemente porque te poñan o carné varón. Así que nesta casa empecé eu a corretear, xa tiña certa tendencia a debuxar. Meu pai era mestre, como aquí era unha escola, fora concello, despois escola. Na escola vivín, se compartía o piso escola e casa, despois a escola baixou, foi ao baixo e o piso ocupou todo o primeiro piso, non había máis. E despois me pasaron a esa casa que hai detrás todavía agora. O sea que é outra escola moito peor, pero era o que tocaba. Por aquí xoguei, tiñamos un radio de acción bastante grande, o sea que xogábamos por toda esta bisbarra, non lle chamábamos a terroazos. Non é moi correcto, pero era o que facíamos, aplicábamos os terroazos, estirábamos e procurábamos levar certa cantidade de pedra, porque senón non eran moi efectivos. Enseguida collín certa tendencia a debuxar, porque meu pai, no encerado, todos os días puña un exercicio e puña un debuxo. Entón, tiñamos que copiar o debuxo. Eu creo que se pode despertar a afección dun neno, non? Non sei o que fixeron os meus compañeiros, pero a mí me deixou pegar. Xa empecé a debuxar un pouco, primeiro na pizarra, como sabedes, que era un medio natural de debuxar, porque cuspía, se limpaba, se pasaba a outras imaxes. O que sufría era a manga da prenda que tuveras, porque limpábamos coa manga. Había algúns finos que tiñan un cordel pendurado na pizarra, con un trapiño que limpaban co trapo. Pero eu me parece que nunca tuve un trapo na pizarra. Esa foi a primeira tablet que tuve, a última. Despois da pizarra xa me puxen a debuxar o papel, era un luxo, que non debuxaba o papel, era difícil, non había apenas rotuladores, ningún bolígrafos, empezaba a ver. Unhas veces debuxaba con lápiz, non encerado, cando non había escola pola tarde, porque estaba no encerado poñendo debuxos que inventaba, máis ben sempre eran cousas inventadas, porque nin copiar non se me daba ben. A prova que me deu clase un pintor e me dixo que eu non me dedicara a eso, que era un fracaso. Tiña razón que copiaba moi mal. Pero con todo, no bachiller, unha vez de examinarme, nos puxeran un dragón al lado, que me parece que había en Irak antes de que bombardearan os americanos. O compañeiro meu, Manolito Pena, non debuxaba peor que eu. Entón non lle salía ni nada. Eu fixen o meu dibuixo, o outro me estaba reclamando continuamente, onde fai o meu e tal. Eu tiña medo de que nos vira o profesor, pero ao final o que fixen foi darlle o meu e facer outro, a máis velocidade. Entón eu saquei notable e el caqueou. Bueno, despois empecé a publicar nos medios. O primeiro foi Teima, que era unha revista galega que se facía en Madrid, como agora. En Teima me pagaban todo. Eso para mí foi un momento, mandar os dibuixos que os quixeran, que eran cómics, eran páxinas de cómic, que os quixeran, que me contestaban felicitándome por empezar con eso, e que me pagaran. Además pagaban, non sei exactamente, me parece que podía, 1000 pesetas me parece moito, pero pode ser. Agora, empecé en Teima, non vou contar detalladamente cando pasei cuarto de hora en Madrid coñecín a un censor. Eso tamén é unha curiosidade, coñecer un censor da boda, na guerra. Se chamaba Home Zugazagoite e tiña amizade con uns amigos meus. Entón, o censor me dixeron que eu dibuixaba unha revista galega que se chamaba Teima e dixo, esa revista la vamos a... Pero non lle deu tempo.
A revista se autoeliminou antes de chegar ao censor. Despois de Teima xa empecé a dibuixar aquí en el Ideal Gallego bastantes anos. Esporádicamente tampouco era todos os días, porque eso de todos os días é unha bestialidade, pero bueno, que te vas facendo profesional e vas facendo, pero é casi imposible, como decías ti. Facelo con calidade é imposible. Facelo a pasar, si se pode facer, como o meu exemplo. Despois fui a Madrid, empecé en Hermano Lobo, non dibuixando sino escribindo, porque os dibuixos a Chumi non me gustaron. Tampouco vou contar o que me pasou en Hermano Lobo, porque é bastante bonito, pero non dá tempo. Está aquí contado. Está aí contado. Está, si conto o libro, pois non... Despois volvín, cando a revolución, a todo isto, entraba en Astano, estaba traballando en Astano, non moito, desde logo. Aí teño que ser xusto. Nunca fui un bon profesional. Na miña mesa eran reunións continuas. Me chamaba a atención continuamente que creo que vou facer, si ven. E así pasou o tempo, en Astano bastante tempo, pero Astano foi unha escola, tamén o recoñezo. Foi unha escola tremenda, porque ali nos xuntábamos de toda a caste de xente por aí, hai algúns compañeros de Astano que saben ben como manexábamos ali a lingua e todo, eu dibuixaba continuamente. Me colleron moitas veces dibuixando os xefes, pero se me daban por imposible dibuixar. E incluso dibuixaron na oficina, diante da oficina do ingeniero, para que o cristal que nos separaba se vira todo o que estaba facendo. Pero eu puña algo arriba, cando levantaba, e dibuixaba. Bueno, aos nosos días, cando me ofreceron publicar en Galaxia, pois botei man deste personaxe Tonecho que publicara antes en Golfiño. En casi todos os números de Golfiño aparece un Tonecho na última página, na portada de atrás. Tonecho era un neno que era un pouco consecuencia dun neno anterior que se chamaba Gaspariño, que se empezou a publicar en el Ideal Gallego, unha página, a única página que ia en galego do Ideal, gracias a uns compañeros que levaban esa página, que empezaron a publicar Gaspariño. Non me atrevo a decir que foi un éxito, porque éxitos na miña vida non coñezo a palabra, non. Un dos máis grandes éxitos que tuve foi hoxe a xente que é. Gaspariño era un neno da aldea, era feito para maiores, ainda que apareceu en todas partes como infantil. En os catálogos de publicacións infantiles aparecía Gaspariño, pero non o fixo para os nenos. Eu pretendía decir as cousas que non se podían decir. Estábamos en pleno franquismo e non se podía falar as claras das cousas. Entón, un neno, pensei eu, podería decir cousas que os maiores non se lle permitían. E dixo bastantes cousas e non pasou nada. Ninguén protestou. Alguna xente cando veía decía como a falda. Non, eu non conocía unha falda cando empecé con Gaspariño. Aquí estábamos afortunadamente moi atrasados para copiar de outra. Este neno é consecuencia de Gaspariño, pero un neno para variar, que é un pouco de cidade, non un neno de aldea. Este está feito para nenos un pouco máis, ou sea, menores que os anteriores, que Gaspariño era para maiores. Este sí era para nenos. Se o ledes, veredes que alguna cousa maior non é moi para menores, pero bueno, é que o cerebro vai sempre ao mesmo. Non sei se estou en tempo xa. Vamos a acabar. Pois foi xusto, xa cheguei ao libro. O libro é unha recopilación de todos os hechos que fixe. Incluso hai 4 páxinas que non teñen color, en branco e modo, que as fixen para un folleto que se editou aquí en Fene, e que, por certo, non me pagaron. Non estaba este alcalde, ni moito menos. Está perdido xa. Nada máis, paso a seguir.